Oia, boa, que encontrei esta foto na que sales tú. De que ano é? Pois é do ano 70. E quen estabades aí? Se vos digo máis ou menos quen son, pois empezando polo lado dereito, estaba Delia, de Constanti, Cristina de Tuxo, Nélida, estaba Eva, estaba Mari Carmen, Celsa, Gladys, Ermitas, e despois estaba eu. Mira, estábamos nun curso que era de sección feminina, que se dividía en varias partes, que aí estábamos nun grupo que éramos para bailar de gallego, o baile de gallego. Pero despois fixéramos cociña, fixéramos partido de balonmano, fixéramos de costura, algo de todo. E aí estábamos, pois, nenas daqui de Villafomán e ainas de Villapena. Estamos todas mezcladas, máis ou menos.